deixan voar ca súa imaginación, eu presento-vos a máis fermosa de todas as vasoiras máxicas que aquí imos voar, que se chama Caramula. As vasoiras máxicas, porque ten cara de mula. Que tal estades? Meniñas e meniños do fermoso lugar de Bretoña, o máis fermoso dos lugares, preto do río Miño. Eu teño-vos que decir unha cousa. Eu chamo Nacho e tamén son do río Miño. Por lo tanto, somos vecinos. Vivimos na mesma rúa que se chama o río Miño. Moito paso por Bretoña, pero teño-vos que decir un segredo, meniño, que ao mellor vos vades a asustar. É que eu non son un ser humano. Sabedes quen son eu? Unha árbore. Ora tedes que berrar así. Fatal, Neniños e neniños, eu teño-vos que dicir unha cousa que ao mellor vos pon un poquito nervosos e vos fai ganas de chorar e correr. Eu non son un ser humano, eu son unha árbore. Meu papi era un carballo. Meu papá era un carballo que estaba triste porque as súas amiguiñas arderon nun terrible incendio. Nun horrible incendio. Nun terrorífico incendio. Meu papá chorou e caronlle as súas sementes que se chaman as velolandras por aquel mesmo tempo. Unha bota que non lle gustaba a guerra fuxiu dos pés do soldado. Porque a guerra é mala. A guerra é mala. O vento en zona de terra. Un pasariño pusou dentro da bota dúas velotas. Choveu e nacín eu. O carballo con botas. O carballo con botas. Pero nunca tiras botas vellas. Colledes unha bota, botades de terra, pusades unhas velotas e nacen unhas árboles. E eu falo que as árboles. Falade comigo, por favor. Hola, carballo con botas. Bo día, carballo con botas. Bo día, carballo con botas. Bo día, meninas e meniños de Bretaña. Benvido, carballo con botas.